de manter a relación, de seguir estando xuntas e xuntos unidos. Eu vos quero dicir algo en términos de cidade. Este é un momento tan importante de a cidade de Vigo, todas as diferentes culturas e a forma de entender Vigo, o lugar que estamos ocupando en toda España e en toda Europa. Este é un momento tan importante, porque a cidade tira, porque as cousas van, porque somos quenes de avanzar. ¡Viva Valadares y viva Vigo!